As tropas do Tercio Norte da Armada de Ferrol acudiron á súa tradicional cita no Luns Santo en Lugo para escoltar a Virxe da Esperanza, nunha das procesións que congrega maior número de fieis e visitantes na Semana Santa lucense. De feito, numerosas persoas agardaban na praza de Ángel Fernández Gómez para ver a súa saída da Igrexa da Nova. O presidente da Deputación e o deputado de Promoción Económica e Social tamén participaron xunto a outras autoridades neste acto, no que uns 200 cofrades acompañaron o paso da Virxe. Por mor das inclemencias meteorolóxicas, con chuvias intermitentes e vento, este ano a comitiva seguiu un percorrido máis curto. Saiu pola porta de Campo Castelo, co paso da oración no Horto dos Olivos precedendo o da Virxe da Esperanza. E volveu a entrar pola porta de Boispo Aguirre, seguida por autoridades militares, religiosas e civís. A procesión, que está organizada pola Confraría da Santísima Virxe da Esperanza, detívose diante do Círculo das Artes, onde se compartiu unha oración. Logo seguiu por diante dos franciscanos para regresar á praza de Ángel Fernández Gómez, onde se viviu un dos momentos máis emotivos da Semana Santa lucense, coas tropas cantando a Salve Mariñeira. Ao remate da procesión, os soldados desfilaron polas rúas do centro animados polos aplausos do público.